entonces todos ven, están todos como ata agora, sí. Ven físicamente? Sí, sí, sí. Están ben todos, adestrando con normalidade, sin maiores problemas, que sempre a mellor nova na pretempada. E por demais, na evolución táctica, ir adquirindo xa máis polo miúdo as ideas, o, bueno, todos os sistemas que tedes na cabeza, como ves o equipo nesa evolución? Bueno, os vexo nun punto bo, porque un dos objetivos máis importantes que tiñamos posto na pretempada, máis que eles aprender sistemas e movimentos que tamén que se coñeceran uns ou outros e dentro dese contexto táctico do equipo, pois que foran xurdindo estas interpretacións nas que cada un vai atopando esa relación entre a proposta táctica do equipo e as características individuais de cada un, non? Eu sempre digo que o que máis me importa como adestrador desde o punto de vista técnico é non pasar por alto as características dos xogadores e intentar aproveitar todo o que teñen de bo. E en eso estamos. Están, pois, bueno, atopando os seus lugares, atopando, pois, bueno, esa maneira de interpretar, pois, o contexto táctico do equipo, que é bastante aberto. Ademais desa asimilación de ideas, tácticas e de sistemas, ademais, como ves tamén a evolución a hora de saber como se establecen esas conexións entre os xogadores, non? Que só os dá o paso do tempo, saber onde, pois, pues, quero o balón que yo pase salí, sí. A mí coalá, bueno, eso que solo che vai a dar o paso do tempo dos entrenamentos, sí. Dos partidos. Sí, así é. A ver, neste proceso, tamén os xogadores entre eles teñen que coñecer un pouco onde podemos aproveitar máis a cada un, non? Entonces, desa maneira, van entendendo moito mellor, pois, bueno, pois todas as situacións tácticas que se propoñen para xogar, non? Entonces, hai unha parte moi boa do equipo que é a boa comunicación que hai entre eles. Entre eles falan moito dentro dos adestramentos e intercambian as ideas, corrixense, propoñen cousas tamén. Eu intento utilizar unha metodoloxía de traballo que fomente eso, que fomente, non vou chamar autoxestión, porque non é autoxestión, pero sí é, digamos, unha xestión compartida, non? Que eu non sexa a única voz que lles dirixe, sino que entre eles podan chegar a entenderse, non? Dentro do xogo. E entón temos un grupo de xente pois que se disfrutan adestrando xuntos, que creo que se caen ben, dende o punto de vista baloncestístico e dende o punto de vista persoal. Eso axuda, porque eles pois están constantemente falando de cousas, non? A comunicación é moi fluida. Refírome a cousas relacionadas co equipo. O mesmo desde o punto de vista defensivo. O noso plantexamento defensivo require de moitísima comunicación, en eso estamos, non? A predisposición dos xogadores é boa porque son xogadores que lles gusta, están cómodos comunicándose. Coidas que onde máis hai que mellorar aínda é no aspecto defensivo? Bueno, o aspecto defensivo baseábase en varios factores. Un é o factor de que os xogadores estén convencidos que a maneira de ser competitivos sempre é tendo un nivel defensivo bo. Está o nivel, digamos, físico e atlético. Non digo de condición física, porque están todos ben, non? Pero si do punto de vista atlético, pois hai que acadar as ferramentas que lle veña mellor o equipo. En eso estamos traballando. E despois, bueno, está o punto de vista do coñecemento táctico e da, bueno, pues destes plantexamentos defensivos que temos, pues utilizar tempo de adestramento e mellorar todos estes mecanismos de axudas, de comunicacións, de reaccións, que son importantes. Nesta pretempada lle dedicamos bastante tempo a traballar, bueno, o que son básicos, ¿no? Posicións, comunicacións, intensidades, ritmos defensivos, etcétera. E eu penso que a capacidade de competir dun equipo basease na capacidade que ten o equipo para defender ben, defender correctamente. E nelo estamos. En algún xeito, porque o seu rol no equipo vai ser e ten que ser importante, estades por incidindo un poquinho máis con Jake para que, bueno, se adapte o que lle vais a ir a competición, que se vai a topar con pivos duros, atléticos, sí. E que vai ter que dar un puntiño extra, cando menos adaptado que agora lle vimos. Sí, eu o que lle pido aos xogadores é que que cada un dé a medida do que pode, do que sabe agora.
E o segundo que lle pedimos é que melloren. Pero non só Jake. Que sucede? Que moitas veces, pois imaginadevos unha defensa de bloqueo directo, non? Pois cando hai un xogador que penetra e mete unha bandexa, o que canta, é dicir, que hai un pivo que ten que estar aí, non, o que canta é que o pequeno non ten que quedar pinchado no bloqueo. É que desde a liña de tres hasta a canasta se teñen que activar unha serie de axudas e de fintas que son as que fan que un xogador non penetre vertical. Hai moi poucos xogadores, non só na Liga, senón en ACB ou en Europa, grandes, me refiro a pivots, que somente con estar cambien tiros, taponen tiros. Isto é un traballo de todos. Que pasa? Que os puntos que che meten a pintura cantan moito. Se ti planteses unha defensa na que pechas moitísima pintura e che cosen a triples, pois tamén canta, entonces de quen é culpa isto, non? Polo tanto, eu non personalizo en absoluto nunha figura. O que si é certo é que hai xogadores que nunca xogaron nesta liga, incluso un xogador como Jake, por exemplo, que nunca xogou fora de Estados Unidos, e que son xogadores que necesitan pois certo período de adaptación. Que é o que me tranquiliza moitísimo? Pois que tanto Jake como os demais teñen unha capacidade de traballo moi grande. Entonces, escoitan, están abertos a aprender, traballan, melloran, é o que lles podo pedir. Unha semana que comeza a liga, que agardas do partido de mañán, pola entidade do rival, polos xogadores que teñen, nos casos tamén veteranos, un poquinho todos falando, non? A prova do algodón, a ver que medida da obra contra un rival ACB. Xa, bueno. O que espero o que espero de todos os partidos que xoguemos esta tempada, que é competir sin importarnos quen este diante. Eu sempre lle digo aos xogadores, a nosa medida somos nós mesmos. Non, a nosa medida non é Basket Coruña, como non vai a ser o Estudiantes, o Morón, o quen sexa. Se partimos desa base, estamos moi equivocados. Eu creo que os xogadores non pensan así, porque tamén levamos moito tempo explicándoles que isto non é así. A medida nosa somos nós. Entonces, a verdade é que me importa pouco, pois un pouco a entidade, os xogadores do rival, lóxicamente preparas os partidos utilizando o scouting, pero non creo que debamos competir mellor ou peor en función de quen sexa o rival. Entonces, o partido de mañá, pois me espero, pois vamos a xogar contra un equipo da Liga Andesa, con xogadores que coñecemos ben, que teñen un estilo que coñecemos ben, é que o que vamos intentar é que todo o que levamos traballado durante a pretempada pois saia o mellor que podamos. E por último, quería preguntarche, como valoras a competición da Copa España tendo en conta, pois, sobre todo os últimos partidos, non? Que, bueno, se fala de que son moi iguais, os niveis de uns, de outros... Sí. Eu creo que como iniciativa está ben, pero eu quizá encaixaría o calendario de maneira distinta. Como iniciativa non me parece mal, pero, hombre, a mí gustaría meter deseñada a pretempada un pouco o meu gusto e non estar condicionado polo calendario, non? Nos, todo o que nos veña, o imos a tomar coa actitude mellor, é dicir, o que nos veña, pois imolo aproveitar, e, de feito, aproveitamos a viaxe, aproveitamos os partidos, aproveitamos os adestramentos, todo está ben, para nos, todo está ben. Pero, bueno, eu me poño na pel do adestrador dos equipos rivais, que claro, nos levamos unhas semanas de pretempada e les levan moito menos tempo. Eu creo que desigual, pero non só porque exista diferencia de calidad entre os xogadores, sino porque os tempos de preparación son distintos. Eu creo que para eles, e despois tamén hai que pensar que desde o punto de vista económico, si para nós supón un desembolso importante pasar unha semana inteira pois en Cataluña, imaginadevos para un equipo como Mataró ou San Feliu, sin ir máis longe, ter que desplazarse, e ademais tendo en conta que esa competición non todos os xogadores se dedican 100% a xogar. É dicir, o adestrador do equipo de San Feliu nos comentaba que se eles teñen que viaxar a Galicia en mitad dunha semana, van a viaxar con 5 ou 6, porque o resto traballa. Entón, as realidades son distintas. A idade da competición está ben, pero creo que hai que traballar un pouco máis. Gonzalo, eu quería preguntarte un pouco de cara ao partido.
O Lengo, ao final, renovou a varios xogadores da pasada tempada, saldando as distancias, porque son un equipo ACB, fichando xogadores de nivel ACB. Se un pouquiño o máis parecido a un test a enfrentarse a un equipo dos que van a estar na parte superior parecido, porque tens xogadores, sobre todo de cara a ese duelo que xa vamos ter ao principio co Estudiantes. Xa que agora xogamos con eso, con equipos de segunda FEP, bueno, Ourense que é de primeira, pero bueno, quizás non a priori nos espera aí nesa parte superior. Bueno, eu creo que non, porque a forma en que afrontamos este partido pois é como parte da pretempada. Entón, digamos, no noso deseño da pretempada, pois non temos marcado este partido como algo que teñamos que dedicarlle unha semana a preparar especificamente o partido. Cando empeza a competición, pois sí que lle daremos moita máis importancia ao scouting, sí que prepararemos cousas moi específicas de cara ao partido. Entón, nese sentido, pois nós consideramos, inda que é unha competición oficial, que é a Copa Galicia, está todavía dentro do bloque de pretempada. Cando empeza a competición oficial, a próxima semana, a vindeira semana, empezaremos ou iniciaremos todos os mecanismos de adestramentos diferentes de cara a preparar a Liga, non? Entón, nese sentido, é un pouco diferente, non é o mismo. E despois, pois evidentemente, vamos a xogar contra un equipo pois que ten xogadores con as características físicas e técnicas pois moi boas. Pero, repito, a nosa mentalidade é que eso nos importe pouco. Nos imos a intentar facer o que sabemos facer da mellor maneira posible. E eso vai ser así contra Básquet Coruña, contra Morón, contra Fuenlabrada e contra todos os demais. Gonzalo, yo quería preguntarte sobre Sergi y sobre Alejandro, que por motivos diferentes, pues el partido será especial para ellos. ¿Has podido hablar con ellos esta semana? ¿Qué te han comentado? No, sobre esto non falei nada en concreto. Pois, no caso de Alejandro, vai xogar contra o seu ex-equipo. Hai uns cuantos ex-equipos na carreira de Alejandro, por lo tanto, non creo que sexa pois, nada que lle afecte especialmente. Pois, no caso de Sergi, pois, evidentemente, vai a volver a xogar no que foi o seu pabellón durante moitos anos. Sabe que, bueno, que haberá reaccións encontradas, pero é un rapaz cunha personalidade moi forte, e, bueno, vai a afectar o susto. Sin máis. Bueno, falabas antes de que o traballo defensivo ten que ser compartido, a loita por rebote, desde onde, bueno, por revisión genérica. Quizá o problema, o que se queda moi recente, o que un pouco atrás, son esos 7 rebotes que colleu en ataque o COP, non? É dicir, con paso de... Que análisis faz? Porque creo que é unha cifra demasiado alta, non? É dicir, sí. Está claro que si é algo puntual ou si non se corrige, da mesma maneira que tamén hai no debate, pois o xogo de perímetro me dá a impresión de que está calando moito tamén a afección, todo isto de que todos son rápidos, todos corren, todos poden ir para dentro, todos poden tirar de tres. A clave vai estar en atopar ese equilibrio, non? Pero mellor, dentro de eso, a gran clave o mellor é, pois, ou a maior preocupación que hai, non sei se para o corpo técnico, é precisamente eso, é como pechar o rebote e como, sobre todo, efectivamente, defender ben. Sí. Para competir ben. Sí, máis que preocupación, a mí me gusta usar a palabra ocupación. Preocupados non estamos, estamos ocupados solucionando o problema. Se che collen moitos rebotes ofensivos, tamén é porque se falla moitos tiros. Entón, eu o que vou intentar é que o equipo rival falle moitos tiros, que faga tiros malos e que falle. E despois, a segunda parte da defensa é bloquear o rebote. Bloquear o rebote depende de moitísimas cousas. Nos, por exemplo, hai algo que si intentamos facer, e que intentaremos facer, é cando ti precisas de moitas axudas para defender o balón, acabas desordenado, acabas descolocado. E é máis difícil a tarefa de bloquear o rebote. Si tes unha boa responsabilidade individual e non concedes esas vantaxes, pois estás mellor colocado para bloquear o rebote. O bloqueo de rebote ou a tarefa de rebote defensivo é tarefa de todos e en eso estamos traballando, en que todos asumamos a responsabilidade de bloquear o noso home e se non temos unha persoa que bloquear, axudar o compañero a bloquear o rebote. Eso é un traballo, digamos, constante, porque
sobre todo no punto de vista defensivo, hai certos hábitos que ou certos conceptos que se teñen que convertir en hábitos. E bloquear rebote é un hábito que é fácil de perder, porque se hai unha semana que non insistes nun adestramento ou dos, pois ese hábito se vai perdendo, non? Entón, eu o que quero é que o hábito de bloquear o rebote, igual que o hábito de presionar o balón, ou igual que o hábito de defender unha liña de pase, é dicir, isto do paquete básico que chamamos básicos defensivos, pois que eso cada semana vayamos convertindo estes pequenos conceptos en hábitos realmente asentados. Somos conscientes de que o equipo ten unhas virtudes e ten pois unhas digamos uns puntos máis débiles, non? O tamaño do equipo, o tamaño no perímetro pode ser un punto débil para o rebote, pero si traballamos en equipo, eu creo que pode ser un punto menos débil, que podemos ser menos vulnerables aí. Por eso che decía que nos estamos ocupando de eso porque somos conscientes de que moitas veces temos unha desavantaxe física en determinados postos, pero creo que desarrollando estes hábitos podemos facer o mellor. E, desde logo, bueno, pois a clave tamén vai a ser pois defender tan ben que consigamos pois que o equipo rival erre moitos tiros, que tome tiros malos e que se seamos capaces de completar que a segunda parte que ha de bloquear o rebote. En ataque, vale, es unha reflexión. Quero dicir, en ataque tamén, o plantexamento por aí, máis que bloquear, que probablemente sea voltado. Sí, sí. Exacto, pero fíxate, por exemplo, no partido contra o COP, que nos queda na retina todos os rebotes ofensivos que nos colleron, e nos ganamos ese partido gracias a dous rebotes ofensivos nosos. No, quero dicirte que a intención de ir está, e as instruccións de quen ten que cargar o rebote e por donde tamén están. Pero o rebote é un dos hábitos, quizá, que máis costa, non? Hai adestradores que che din, bueno, pois se queres rebotear ben, o que tens que facer é fichar por rebotadores ofensivos, non? E é certo, porque hai determinados hábitos en defensa que levan tempo a construirse, pero eu confío en que o fagamos, porque nos no día a día lle damos moito valor. Entonces, o rebote tamén é algo, un aspecto do xogo que é moi difícil traballar exercicios específicos de bloqueo de rebote. Non é fácil. O que si intentamos facer é pois que en cada exercicio que facemos o rebote sexa unha parte importante. É dicir, que un exercicio de defensa remate cun bo bloqueo de rebote e que un exercicio de ataque remate cun bo rebote ofensivo. Bueno, e en eso estamos. Eu confío en que melloraremos moito nese aspecto de xogo.